O Parlamento galego arrancará a vindeira semana un novo curso político, o cal estará marcado pola pandemia da COVID e polos resultados das últimas eleccións autonómicas. Uns resultados que situaron ao Bloque Nacionalista Galego como líder da oposición. Nos afrontamos con responsabilidade e tamén con humildade o reto de liderar a alternativa ao Partido Popular coa vista posta no ano 2024, onde imos traballar, sobre todo a través do diálogo social da interlocución con todos os sectores para conseguir que Ana Pontón sexa presidenta do Goberno galego nese ano. O emprego e a sanidade serán os dos grandes piares que marcarán o traballo parlamentar do Bloque Nacionalista Galego. En canto á sanidade, os nacionalistas terán tres obxectivos: reforzar a atención primaria, realizar probas masivas de detección dos contaxios de coronavirus e elaborar un plan de atención ás residencias de persoas maiores. Propoñemos un grande acordo de país, que esta legislatura comece cun grande acordo de país de todas as forzas políticas e sociais para facerlle fronte con todos os medios, con todas as garantías a esta situación de emerxencia económica e social e tamén sanitaria. Por iso, a saúde é a grande prioridade neste inicio de curso político para o BNG. En os próximos meses propoñemos un plan de defensa e fortalecemento do sistema sanitario público fronte aos recortes, fronte ao desmantelamento, fronte ás privatizacións de 10 anos de gobernos do Partido Popular. Nos obxectivos do Bloque Nacionalista Galego non podía faltar tamén a educación. Luís Bará criticou hoxe a actitude que está a adoptar a Xunta de Galicia neste sentido e pediu que se realice un protocolo claro e coordinado con toda a comunidade educativa. Pensamos que para o curso escolar hai tres obxectivos principais. O primeiro é o de garantías sanitarias máximas en todas as actividades lectivas e non lectivas, garantir tamén a calidade educativa para a comunidade escolar e, por último, a atención ás desigualdades e tamén á diversidade, que é un elemento principal neste momento. E para iso fai falta financiamento, fan falta máis medios, fai falta máis profesorado, fai falta tamén máis recursos para a hixiene e a limpeza. Centrándose en Pontevedra, Luís Bará asegurou que o seu partido trasladará todas as demandas da nosa comarca ao Parlamento galego. Demandas como a construción do Centro de Saúde de Poio e o Gran Montecelo, tamén a reforma integral da residencia de Campolongo ou a mellora do Avelino Montero. Neste eido, o nacionalista anunciou que o Bloque Nacionalista Galego comezará a vindeira semana unha rolda de contactos con diferentes asentes sociais, económicos e institucionais para coñecer as súas necesidades.